respeto o seu dereito lexítimo a manifestarse, a reclamar o que las consideran que son os seus dereitos. Simplemente quero trasladar que o Concello de Ourense está cumplindo escrupulosamente coas súas obrigas, no pago das facturas coa concesionaria, e eu creo que a concesionaria tamén está ao corriente do pago das súas obrigas. Dende logo, simplemente quero dicir que o Concello pois non é responsable de que, por desgracia e por mor da crise, haxa menos dependientes e, polo tanto, menos demandantes do servicio de asistencia a domicilio. Entre a longa duración da adjudicación do novo contrato e a interposición de diversos recursos por parte dos concursantes, suspendeuse a adjudicación durante moito tempo. Mentras tanto, con base no principio de continuidade do contrato e por defensa do interés público, as dependencias non poden deixar de limpiarse, o servicio se sigue prestando. Por lo tanto, o único motivo foi procedimental. Eso remata o día 1 de maio. O día 1 de maio a nova empresa empeza a prestar o servicio da limpieza dos edificios municipais.